Logo, en nome do Bloque Nacionalista Galego, nos, eu lamento profundamente o falecimento, no, de don Isaac Díaz Pardo, unha das personalidades máis importantes da cultura galega, e dende logo, pois, naturalmente, transmitimos as nosas condolencias a familiares e achegados, non? Para ben ou para mal, a figura de Isaac Díaz Pardo, pois, representou o que representou, non? Desde un defensor do autogoverno galego a un defensor da lingua e da cultura de Galiza, non? Pois eu creo que a mellor homenaxe que lle podía facer o goberno galego era actuar en consecuencia con esas ideas, non? E parece máis ben que actúa en sentido contrario, non? Parece, non?